e amigos do cantautor portugués. Xuntábase diñeiro para axudar ao Zeca a enfrentar a doenza que o levaría á morte en 1987, víctima dunha enfermidade degenerativa. A seguir a esta conferencia, ás 7:30, terá lugar o concerto da Asociación Zeca Afonso da Axa do Porto. O concerto non é un concerto convencional, é unha revisión da música, chamamos portugueses música de intervención, da música con contido social, música de protesto, durante a década, sobre todo, de 60, 70 e 80. Alén das propias cancións, este concerto é acompañado con explicacións de cada unha das músicas que van ser cantadas e proxeccións de imaxes. Isto adecuase moi ben á finalidade didáctica que nós, como centros de ensino,